Xa recuperada da resaca emocional, Pontevedra fai balance do seu segundo e último ano como sede dos Premios Feroz. O resumen é o obxectivo conseguido, non? Un éxito absoluto e foi unha poñer, bueno, non sei, a Pontevedra pois no mapa da cinematografía, pero tamén no mapa de moitísimas outras cousas, non? Unha percepción que comparten dende a Asociación de Informadores Cinematográficos de España, organizadora do certame. La organización de los Feroz considera que es la edición más completa de su historia. Y no solo por el nivel de convocatoria que visteis el sábado, sino por todo lo que ha ocurrido antes, ¿no? Que es lo que queremos poner en valor. A AIC ofreceu hoxe varios datos. A gala foi seguida en directo por unha media de 438.000 espectadores. Contou con 77 medios acreditados e foi cuberta por 260 xornalistas. E destacou o bo sabor de boca que deixou a cidade aos asistentes. Hablando de Alauda, las dos noches más felices de su vida han ocurrido en Pontevedra, porque el año pasado arrasó con Querer y este año lo ha hecho con Los domingos, ¿no? Nagore Aranburu también decía que Pontevedra le daba suerte porque sus dos grandes premios han sido aquí. Y no solo eso, ¿no? Hay gente que ha descubierto la gastronomía y nos contaba Álvaro Cervantes que ya tiene una ruta prevista con sus amigos. Somos más pontevedreses, mucho más que antes. Pero dende a AIC poñen o foco tamén nas actividades previas que se desenvolveron en Pontevedra. Entre setembro e xaneiro foron 30 e participaron ao redor de 10.000 persoas. Lo que ha pasado en las previas no nos había pasado en ninguna otra ciudad. Tenía que ver con una interlocución entre la industria audiovisual y el público, y creemos que gracias al apoyo del Concello de Pontevedra esta vez ha sido plena, porque no solamente hemos dialogado con el público de Pontevedra, que ha llenado, sino que también hemos tenido actividades en la universidad, hemos podido colaborar con el Festival Nuevos Cinemas, con la Asociación Galega de Productores, con la Academia Galega del Audiovisual, con el Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. A idea que tiñamos no Concello é que isto non fora única e exclusivamente unha gala, sino que fora moitísimas actividades, que a cidade se implicara. Foi un salto cualitativo, digamos que no posicionamento de Pontevedra. Tanto é así que apostan por manter este vencello coa cidade. O alcalde xa adiantou que os premios Feroz teñen as portas abertas. Nosotros somos de generar vínculos. Después de Zaragoza, de las dos ediciones de Zaragoza, generamos el campus de verano La Inmortal. Estamos abiertos a nuevas vías de colaboración y, bueno, y como somos de hacer propuestas, estamos seguros que tanto el Concello nos hará alguna como nosotros ya tenemos alguna en mente para hacer al Concello. Teñen as portas abertas para todo tipo de actividades de cara ao futuro.